Outes reclama a maior extensión de chan industrial no municipio. Logo de aprobar a modificación do Plan Xeral de Ordenación Municipal, o Concello traballa agora para aumentar a superficie destinada a un polígono na vila. Construir un polígono industrial en Outes é o principal obxectivo que ten polo momento o goberno local. Veñen de aprobar en último pleno a modificación do Plan Xeral de Ordenación Municipal, un dos últimos pasos administrativos do Executivo Municipal, que agora deixa a labor en mans da Xunta de Galicia. Trátase, en palabras do alcalde, dun dos primeiros obxectivos do equipo de goberno dende que tomaron posesión do mando outense e agora avanzan claramente nesta creación do polígono. Unha das prioridades que nos marcamos foi modificar o plan xeral para situar unha zona de chan industrial, posto que, dende 2013, que unha sentencia judicial anulou a zona recollida a ese fin no planeamento municipal, non temos unha zona de chan industrial, unha área de chan industrial. Iniciamos os traballos no seu momento. En 2022 conseguiuse aprobar inicialmente e agora conseguiuse aprobar provisionalmente, que é o último paso que temos que dar no Concello. No Concello, agora, unha vez que aprobamos provisionalmente a modificación do plan para situar na zona da xurisdicción o chan industrial, pois ten que ser a Xunta de Galicia que dea a aprobación definitiva. Este é o último paso, por tanto, que demos, contou cos votos a favor dos grupos de goberno, non así co voto a favor do Grupo Popular, que entendeu que debía absterse. Agora queda especificar como se organizará a zona elaborando o plan parcial para urbanizar o lugar. Distribuir as parcelas e os viais de acceso é un paso no que o rexedor espera que se sumen todos os grupos políticos de Outes. Lamenta o tempo que levan para aprobar esta medida, aínda que espera chegar a bo porto. Estamos falando dun proxecto que trascende aos distintos colores políticos. Eu creo que é un proxecto de Concello. A nosa intención é traballar co plan parcial, empezar a elaborar ese plan de urbanización e, mentras, agardamos a que a Xunta de Galicia aprobe definitivamente esa modificación. É un proceso que a nós lamentablemente, démonos conta que é un proceso moi longo, moi arduo, porque depende de multitud de organismos poder aprobar unha modificación ao plan xeral. Nos levamos 3 anos traballando nisto e agardamos que agora por fin chegue a bo porto. Unha vez aprobado este paso, Manuel González avanza que comezarán co contacto con empresas, tanto locais como foráneas, para atraelas ao futuro polígono. Nós temos que acabar todo o que ten que ver co proceso urbanístico, quero dicir, de planificación urbanística. Modificamos o plan xeral, isto é o que agora esperamos a primeiros do ano que ven telos arrematado. Segundo lugar, imos elaborar o plan parcial de urbanización, que, repito, é para establecer cantas parcelas ten, o futuro polígono, que viais de acceso ten, etc. Ese é o segundo paso, que tamén nos vai a levar moitos meses, lamentablemente máis dos que quereríamos. E, unha vez que isto teñamos, é cando teremos que decidir se hai demanda suficiente, como acometer as obras de urbanización. E aí, evidentemente, imos a sondear distintos organismos, a propia Xunta de Galicia, evidentemente, Deputación, para que nos axude a financiar esta urbanización. Os contactos coas compañías e coas institucións como a Xunta ou a Deputación son o seguinte paso fundamental neste proceso de expansión do chan industrial en Outes. Se tomamos esta decisión e se levamos a cabo esta iniciativa foi porque estábamos tendo demanda por parte de empresarios locais e non locais, para buscar e atopar zonas onde instalar as súas empresas. Claro, iso foi algo que nos notamos e que nos, evidentemente, nos levou a iniciar este procedimento. Pero é certo tamén que despois hai que ver en canto se cuantifica esa demanda, porque pode haber unha demanda insuficiente que nos leve a repensar cando podemos urbanizar esta zona, ou, que tamén é outra alternativa que barallamos, a facelo parcialmente, é dicir, a iniciar unha primeira fase, sabendo que en estes momentos o mellor a demanda para naves industriais non é aínda o suficiente como para acometer toda a urbanización.